Viles 2, Langreo 1, Sporting B1, Murcia 0, Oído 2, Atlético Astorga 0, Somozas 1, Zamora 0 e Compostela 4, Pezón 2. Xa está connosco Gustavo Varela, que tal, Gus? Hola, Óscar. Hoxe queremos comezar con ese Somozas que acadou xa os 45 puntos, polo inmenso mérito que ten e por todo, porque merece. Digamos que a cifra máxica, esa cifra de 45 puntos co que non está a salvación garantida matemáticamente, pero sí virtualmente, e a eses puntos chegou o Somozas despois de facer, lembremos, rematou a primeira volta con só 15 puntos. Bueno, e aí cun rapaz que xa nos fai a competencia, Speaker, creo que ten 11 anos, xa houbera o ano pasado un rapaz no Barbadás, creo que era. Iso é realmente preocupante. Cada vez hai máis. Dicía, 15 puntos na primeira volta, 30 na segunda. Eu quero, Tito, Xosé Luis, que cunha palabra ou cunha frase definades a trayectoria esta temporada do Somozas. A segunda volta é puntuación de meterse en playoff. Sí, 30 puntos a estas alturas, está a altura dos mellores. Tito, non sei que che pasa por a cabeza. Es que estaba escollendo, non sei se dicir gran traballo, impresionante, moito mérito, eu creo que moi merecido, porque ademais foi un equipo que creou mesmo durante moito tempo, pasaron momentos moi delicados, moitas lesións, os 3 puntos que lle sacaron, a verdade é que a fortaleza mental é de moito mérito. Aí estamos a ver, levaba 2 minutos no campo e despois desa xogada con Jordi Martí, o centro dende a dereita e o gol de Luis Ángel. 1-0, gañou o Somozas a un rival directo que lle gañou a todos os rivais directos. Este tamén é outro dato importante. Tamén a chegada de Marc Martínez foi clave, non sei se un gran porteiro axuda a ter este tipo de Home, ti sabes que no fútbol nuestro sempre se di eu quero un dianteiro centro e un bon porteiro. O do medio xa o arreglaremos. Entón, bueno. Pois, ao final, gañou o Somozas 45 puntos, repetimos, non é salvación matemática, pero eu coido que é salvación virtual, e iso víase ao final do partido, na celebración de Michel cos xogadores e, sobre todo, nese aplauso do Somozas. A ver, o temos moi ben, pero, bueno, anta que este matematicamente o tema finiquitado, pois, bueno, non vamos a cantar victoria, non? Pero, bueno, a verdad que os nosos rivais o tenían que facer moi ben daqui ao final, nos moi mal. Una boa anticipada. Moitísimo mérito para os Somozas. Imos agora, Sigus, cos equipos de arriba, os que están loitando por entrar nesa fase de ascenso. Ollo co Compostela, que parecía un objetivo moi complicado, cada vez parece menos. Eu sigo dicindo que séguenlle saindo as contas o técnico Iñaki Alonso, esas contas que fixeron hai 5 xornadas, dicíamos que tiñan que xogar contra todos os de abaixo, que os de arriba sigan ir enfrentando uns contra outros, e, bueno, de momento Compostela está cumplindo o seu, está a 4 puntos do cuarto clasificado e hai que lembrar que a vindeira xornada xogan terceiro contra cuarto. É dicir, un dos dous non vai a sumar. Ou os dous. Por eso. Bueno, a ver, quedan poquinhas xornadas, os nervios aí arriba. Mira, sempre pasa o mesmo. Os que están arriba teñen medo a perder o que teñen e os de abaixo van a peito descoberto porque non teñen nada que perder. E vos que preferides? Estar como os de arriba ou estar como os de abaixo? No, mira, os que están no peto xa están no peto. Vale. Así que... Bueno, a trayectoria do Compos na casa invita ao optimismo. Sí. Ten máis partidos na casa que fora, non? Sí, Así que... o Compostela, bueno, estamos a ver os goles, 1-0 Jordan, 2-0 Portela, 3-0 Jimmy, con esa pequena axuda do porteiro, 4-0 Manu Moreira, foi un partido que resolveron pola vía rápida diante dun tropezón, hai que dicilo, que prácticamente equipo de terceira división. A ver, non mirei o calendario, non sei a salida que ten o Compos, non, pero hai unha cousa que... O único partido que ten diante dun rival dos de arriba é na casa co Oviedo. Despois ten equipos que ou non se xogan nada ou están na zona de abaixo. O Oviedo tampouco se vai xogar nada. Home, pero si temos a sorte de que o Racing lle gaña o Logroñés a próxima semana, estará un punto, non? Sí. Dese equipo. Entón, un punto, cas xornadas que quedan por diante, se pode meter. Bueno, está claro que soñar sempre está aí, eles apostaron, pero a min eu destacaría que están facendo, de feito renovaron o adestrador, pero están conseguindo un estilo, non? Porque a verdad que defendían moi ben, pero sempre lle estaba faltando ese xogo ofensivo, non? E agora sí que o están conseguindo, e para min conseguir un estilo e ser capaz, é moi difícil de perdelo se eres capaz de ir sempre a máis, non?
O que si temos a fortuna de ter a dous equipos pelexando por entrar nesas posicións, ou allá entren os dous. O Racing de Ferrol, Gus, nesta xornada, bueno, sacou un punto na visita a Valladolid. Gardou un puntiño, Valladolid é un equipo que deu moitos disgustos no seu campo, é un campo difícil, é un campo de céspede artificial, é un campo no que entra moito vento, non sei se dicir un deses empates de... Bueno, ser sólido en defensa e despois se chega algún arriba, tentar aproveitada. Sí, mira, o campo, erva sintética. Non invita a un xogador que está xogando un estadio como a Malata, ver os coches pasar, non queda un poquinho pobre, vamos a decirlo así, entón sí que se fai moi difícil xogar aí. Vamos a ver un partido, bueno, no que houve oportunidades para ambos os dous equipos, vimos unha de Pablo Rey, esta boa intervención de Macai, bueno, Racing de Ferrol que vai ter, sobre todo, ese partido absolutamente chave, ese partido decisivo. Se lle gaña o Logroñés, eu creo que está en fase de ascenso. Vamos a decir virtualmente, non? É dicir, creo que moi máis se tendría que dar as cousas para que non se metera, verdad? Pero vai a ser xogarse a cara de can todo nese partido. Bueno, a sorte eu creo que ten que xogar na casa, non? Sí. Bueno, aí o Racing é bastante fiable, non? Bueno, eu penso que realmente xa sacou un partido adiante, xa un partido ademais difícil, está nesa línea, non? Ademais, o Valladolid, eu creo que dos filiales me parece que o máis que está arriba, dos que máis arriba están. Pero más, las ocasiones que ha habido hoy han sido muy escasas, creo que bueno, nosotros por lo menos lo que intentamos era no conceder hoy y creo que lo hemos conseguido. Ese partido non o poden perder o vindeiro domingo na Liga das Cidades, que empezamos ás 4:30, encontro ás 5 na Malata entre Racing de Ferrol e Logroñés. Quien sabe se case definitivo para ver se o equipo racinguista confirma definitivamente estar aí entre os 4 primeiros. E o seu rival dese partido, a verdade é que gañou nesta xornada ante un Coruxo, bueno, bastoulle cun gol, eses 3 puntos, pero a marxe de ser un mal resultado para Coruxo, bueno, pois esas que estaban aí pendentes. Pero deixou moi boas sensacións a Unión Deportiva Logroñés. Puido facer o Racing scouting do que se vai a topar, que é un equipo logroñés moi rápido contragolpe, con moita calidade arriba, xogadores como Menudo, como Iker Alegre, xogadores como Muneta, é un equipo sólido atrás. A verdade, resolve os partidos pola mínima, este é o gol marcado por Menudo, pero resolve... E ademais, parece como... Como decir, con facilidade, pero con solvencia. Parece que os rivais lle están dominando e despois, cando te despistas, saca esos xogadores que mencionaches e che fan daño. Estamos a ver oportunidades, este lanzamento de falta de Cristóbal, realmente a Unión Deportiva Logroñés é un equipo que ten unha pinta. É o típico equipo de segunda B forte de arriba que non concede moito a galería, a mostrar, a expoñer, pero que ten claro que aquí o que importa é ser contundente e sacar os partidos adiante. Aí estamos a ver a mellor ocasión do Coruxo para conseguir o gol do empate de Rafa Mella. Ben é certo, ímolo ver agora, que tivo a Unión Deportiva Logroñés moitas oportunidades para incrementar o marcador. Non sei, vos que vistes o Logroñés, que coñecedes o Racing, que perfil de partido agardades? O Racing ten que ter moito cuidado con estas cousas que estamos vendo aquí. Ten que ter moi presente, porque o Racing ten a tendencia de ir sobre o rival, ten a tendencia de xogar en campo contrario. O Logroñés vai a deixar que o Racing veña sobre él, para sorprendelo con estas situacións. Vemos como saen 2-3 xogadores a contra, non? O Racing ten que ter moitísimo cuidado, sobre todo cas vigilancias cando este atacando, porque eles sí que fan moi ben esa situación de transición. Pois aí temos o Logroñés, que gañou en Coruxo e segue aí moi arriba na clasificación. Temos dous equipos loitando por entrar na zona de ascenso, Racing de Ferrol
e Sociedade Deportiva Compostela, dous equipos prácticamente salvados, sobre todo, bueno, agora mesmo Somozas con eses 45 puntos, semella que tamén o Coruxo, e un Gustavo que vai sufrir. Bueno, o que pasa é que agora mesmo afronta as últimas 5 xornadas fora de posto, mesmo de promoción de descenso. Eu creo que no Celta B, Tito, Mosquera, saben que a salvación pasa pola casa. Teñen 3 partidos na casa, 3 dos 5, Valladolid, Racing e Coruxo, e se son capaces de sacar 3 vitorias, por suposto, pero 2 máis 1, 2 vitorias e un empate, penso que a salvación está moi preto. Sí, está claro que na casa se están mostrando moi Fora fiables. un punto en toda a segunda volta. Sí. Isto é un dato, non sei se Pero eu preocupante tampouco- ou moi preocupante. Sí, é moi preocupante, pero eu tampouco descartaría os partidos de fora, non? Porque en algún ao mellor podes pinchar na casa. Eu sei que están máis fiables na súa casa, pero creo que teñen que ter en conta, sobre todo o partido que teñen que disputar o seguinte, non pensar e facer números porque... Para iso estamos os xornalistas. Sí. Para mirar o calendario. Vemos bueno, ben é certo que xogaban diante dun equipo como Guijuelo, que se Difícil, xogaba a sí. vida, que ten un auténtico equipazo e que gañou por 2-0 os goles de Carlos Rubén e este minuto 84 de Óscar Valero. Así están as cousas, o Oviedo líder claramente destacado con 73 puntos, despois está o Murcia con 62, e aí aparecen na terceira praza a Unión Deportiva Logroñés con 60 e na cuarta Racing de Ferrol con 59, ese é o partidazo da vendeira xornada. O Racing recibe na Malata ao conxunto rioxano, veremos que pasa nese partido, e despois aparecen o Guijuelo e o Compostela con 55 puntos tamén con esas opcións, máis lonxe xa fora desas oportunidades.